eólicas son para xente traballadora. Cando se agrupan todos xuntos, pasan a ser xente encantadora. Oficio de obreiros. Non traballa moi mariña. Pero cando crean arte, o fan todo fredos e contentos. Cando lle están dando forma ao barro, fan xirar unha roda cos pés. Moi rápido, según a forma que traes. Cando están creando unha peza, o fan cos pés e as mans, moldeando o exterior cos dedos. E hai moitos de xogar a facelos sen nada. Cando están creando un xarrón, máis tempo lle leva facelo, pois hai que facer a asa e despois as aspas e cocer. Este é o fin dun vello oleiro. Cando non queda de segundo, o seu traballo vai de primeiro.